Exército. Ola parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que non devolven o carro da compra ao seu sitio. Para vos vai este programa. Supoño que estaredes escoitando barullo porque nesta casa non hai que amparen, non sei, non hai respeto. Non hai respeto ningún, o azucre está polas nubes. Pregúntame cora é. A ver, Lidia, que hora temos agora? Son as 8 e chuches. Oh! A hora das chuches. As horas das chuches. A hora do azucre. Pois nada, benvidos e benvidas a este cuarto programa da cuarta tempada do Exército Meque Meque. Como sempre, este Menda Lerenda, Carlos Beito está super ben acompañado dos mellores mequemeques que un se pode encontrar. Estou a falar de Lidia Veiga. Hola. E Miguel Gómez Abad. Bueno, dos mellores non sei, dos que aceptaron vir. Tiña que sacarlle a puntilla, tiña que Sempre, sacarlle a puntillas. sempre, Tiña que sempre. sacarlle. Seguro que hai algún candidato mellor fora para fichar. Pero non se deixan atrapar tan facilmente. A vos Chámalle atrapar, chámalle explotar. Claro, eu No. pecho por aquí todas as findes, pechos aquí, doullos así un pouco de pienso e tal, bueno, estendo, pero claro, outros non se deixan. É de marca. Sí, dos Bueno. Biona. Whiskas. Estamos abertos ao patrocinio. Whiskas de luz. Mira, un patrocinio de Biona eu compraba. Eu sería feliz. Sería Eu volvo a genial. repetir, traio-vos a gorra posta todos os días. Pero sí, de bichos vamos a falar. É unha cousiña que quería comentar hoxe e é que onte estive facendo limpeza aquí neste fabuloso estudio. Mal feito, porque estás jodendo o olore outra vez. Outra vez, tío. Sí. Deixa das cousas sucias. Claro, a Miguel non lle gustan estes No. cheiros industriais fortes, pero é certo que hai que limpar de vez en cando, sobre todo cando aínda se están rematando as obras. Pero pasou unha anécdota curiosa, porque eu pensaba que hoxe iba a vir de outra forma a gravar. E é que non sabedes o importante que é o pulgar humano. Vos sabedes que The thumb. os pulgares foron o que fixeron que nos evolucionemos realmente. Os que nos deben, O pulgar opoñible. O poñible. Sí, correcto. Onte, intentando sacar a fregona do pau, este pulgar, vedes que está así recto? Pois fixo, Sí. saiu así para fora. Dislocouseche. E vin como o oso saliu así para fora. No. E dixi, no. No. No, jodeuse o domingo, no. No. O domingo, a semana, o mes. Jodeuse cho furabolos. Non podo matar piollos. Pois, instintivamente xa tirei del e colocouse outra vez, pero aínda sigo tendo fastidiado o dedo, de dor, non? Da luxación. Pero fíxome reflexionar Sobre que? sobre ese gran cambio evolutivo e que diferenciados estamos, por exemplo, de outros animais como os simios, que son da nosa familia, por un simple pulgar. E dis que sei que coméntase que o pulgar vai acabar crecendo. Polos móviles. Sí, e tamén que temos unha curvatura aquí nesta segunda falange Sí, de suxeitalos, de ¿no? suxeitalos. Sí, chungo, Isto, chungo. claro, a mellor non estamos falando vista a 20 anos, pero vista 200. a cando realmente xa nos podamos extinguir, non sei, 200 anos, sei que o pulgar vai estar máis grande. Que forte. Sí. Sempre pensei que os aliens que veñen do futuro realmente é a nosa especie. E sabes estes que te imaginas moi longos, Sí. con dedos moi longos tamén, así tal. Digo, ao mellor imos a ser nós, que vimos O dos antiguos de astronautas. outro metaverso. Os Pois antigos ET é un bo astronautas. referente vital, E ti, sí. É que dedazo tiña. Para darlle ao play. Totalmente. Señor. Pero sí, de bichos podemos falar un cacho, porque realmente neste mundo estamos cheos de bichos bastante curiosos. Queríamos falar un poquinho, tocar o tema animal, polo menos, e decirle aos nosos mequemeques... encantaría meter un chimpancé. Cal é o sonido de animal que mellor sabedes facer? Quen está agonizando? É un uruguay. Que é un delfín? Era un intento. Ah, Pero facede. Eu non sei, eu non sei. Bueno, ben. Madre mía. ai, eu sabía facer de javiota. Espera, teño que malonxar,
sabes o que podemos facer? Quizás Águila de Heide. Podemos vender... Minuto 5 do programa, estamos desvariando así, No, pero isto podemos vender estes trozos, recortalos e vender estos audios de Lidia e venderlos a unha aplicación destas de sonos. Home, é la dobradora. Claro, pero digo por sacar partido de financiar aos mequemeques. Bueno, queremos vos moitos aos que nos estades escoitando, queremos vos moitos. É que, pobre xente, esta xente realmente está... Sodes fiéis ao programa, para Sí. aguantar isto no minuto 5 do programa. Pues está ben. Pero iso, que íbamos contar anécdotas ou curiosidades, mellor dito, de animais. Non sei se tedes así algunha. Podo comezar a falar de por que os flamencos son rosas. Sabedes por que os flamencos son rosas? Porque os pintaron. Porque Deus, na súa magnificencia. No, pero seguramente moitos mequemeques sí que saben por que os flamencos son rosas. E é que en realidad os flamencos son brancos, pero a raíz de alimentarse de crustáceos, cambian a súa... De atún vermello. Non, non pode ser. No. No, de Porque crustáceos. blanco e atún vermello, rosa. É igual. Procede que... Bum. Pois sí. Non sei se tedes vos tamén curiosidades Sí, animais. A ver, contanos, Miguel. Cal é a túa curiosidade? No, de animais extraños, no, raros. Eu entendín eso. Ti pasaches o PDF de Mítico e eu dixen, vou buscar animais extraños así extravagantes. Escaleta, Miguel. Dos Fala que me gustan. con Sí, habrá profesionalidade. Hai que profesionalizarse dunha vez. E eu traio unha que lle chaman a babosa ninja de Borneo. Ah, A babosa. E sabedes por niña. que lle chaman a babosa ninja de Borneo? porque Por salta. No, porque tira dardos Que forte. de feito chamanlle dardos de amor porque tíralle como unha especie de concentración química de calcio e hormonas ás súas potenciais parellas para captalas. El buen amarre animal, ¿eh? No, Sí. es como unha referencia ás flechas de Cupido, por exemplo. Entonces Que lanza forte. e din que teñen moito éxito. Pero que como que A ten nivel que ten un rollo reproductivo. afrodisíaco ou algo así. Claro, é como unha especie de feromonas que lanzan. Como es que se dardos. puxeron ahora moi de moda cando a xente corrolos esos de las feromonas para atraer a tu buen macho. En Sí. serio? Sí. Son como colonias orgánicas e naturais que lanzan a propósito, o sea, dentro Sí, da súa sí, especie sí. está normalizado. Que forte. No, sí, en plan... Ningún sindicato se queixou. Nada, Non hai cárcere para ninguén, as babosas están libres e non é delito ningún facer eso entre o seu mundo, ¿no? Digamos. Eu subo a apuesta, pero con algo máis romántico. Os golfiños son lindísimos, non? Vale, pois, cando... Encántame esta palabra, que non sei se en verdad en gallego se di igual, en gallego. O galego. El cortejo. Diráse cortello, porque vaya por Dios, para mí o cortello onde están os animales. Como se, claro, non... Bueno. Facer as beiras. O As cortello beiras, do golfiño, a maneira que ten de facer as beiras é algo riquiñísimo, porque resulta que o macho colle algas ben vistosas, así bonitas, e fai un ramo. Entonces leva yo á femia, e se a femia colle o ramo antes de que toque o chan, significa que si carecita, Oh. que gasta pista Que e comparte bonito. cuspe. Exacto. E son os únicos animales no reino animal que fan obsequio de algo para, como, Sí, sí. sabes? Sí, porque Que chulo. as babosas estas. E que ten un rollo como tamén un mazo estético, sabes? De Claro. canto máis vistoso sea o ramo de algas, máis posibilidades tes de ganarte a tua pareja. Sí, é máis bonito Pero eso, que porque curro. o que fan as babosas é drojar ao seu consorte. É que son un pouco máis rollo amanti religiosa, Tamén. que se comen... Pero non chegan a ese nivel violento. Tes outro bicho que Teño outro, así sí. curioso. A un que lle chaman o sapo dos Simpson. O de lamer. No. O de que lambes aí o sapo ese. Sapo do Simpson, No. por que é amarillo? No, chamanlle o sapo dos Simpson O de porque... Futurama. No, dos Simpson, dos dos Simpson. Chamanlle dos Simpson porque a súa nariz é moi larga e moi puntiaguda e parecese a do señor Barnes. Entonces, sí, é un sapo vermello. E o extraño desta especie, desta sub, no, dentro da categoría, é que cando no seu especie de esquema reproductivo sáltanse a etapa dos renacuajos. E as hembras os poñen unha especie de ovos que eclosionan directamente nun pequeño... Toma digievolución. Nunha ra totalmente xa feita e dereita, sabes? Entonces sáltanse a etapa do renacuajo. Como se decía en galego? Non é renacuajo. No, non é renacuajo, pero non sei Ten un como- nome chistoso. Renacuallo. No, salía en Sinchan. Cando iban ás pozas a por eles.
Aquí miramos todos a Martín como si sí, fose o porque- noso diccionario. Como está na galega ten que falar O noso ben. lingüista. Sí, Sí. sí. Pois O tes noso moito- supervisor. Tes moito traballo comigo. Moi ben, e ti tes outro? Sí, eu agora estou moi metida no mundo das candorcas. Que para quen non se... Ves, se me estás poñendo cara de non ter ni puta idea. As candorcas que son? Martín Sabio, non o dixas. Que son as candorcas? Os que comen as hélices. Non sei. Candorcas. Esos son os Candorcas. É un can mitad can. Candorcas. Orca. Claro. Da orca de animal É marítimo. unha orca. Pero en gallego é candorca. Ah, en serio? Sí. Ah. É super bonita. Apróbalo, Martín. Aprobado polo lingüista. Este ano ganamos o youtubeiras a... Sí, a mellor premio lingüístico. Bueno, resulta que teñen as áreas da empatía super desarrolladas, moitísimo máis que as dos humanos. Ollo con isto. E a maiores, tanto as candorcas como, atención, as fucking elefantas e as mulleres son as únicas animales que teñen a menopausia. É certo. Chao pescado. Escoitei outro día nun podcast tamén unha teoría, unha hipótese se por que pasa iso. Porque só esas tres seres Sí. vivos teñen que teñen menopausia. en común as femias de humanos, elefantes e orcas. Podría ser un chiste dun cuñado. A ver, que no. teñen? Que teñen? É algo serio. Que despois da súa etapa vital para reproducirse, as femias gardan moita sabiduría. Encárganse de pasala ás seguintes xeracións. As humanas, as elefantas e as orcas, cando se fan adultas e teñen menopausia, o que fan é transmitir esa información. Por iso nas manadas de elefantes, quen domina a manada é unha matriarca sempre, é unha elefante bella. E é porque está ensinando seica. Ostras, isto é unha teoría... Pois compro xa teoría. Pero Gustoume. é unha teoría moi boa, Sí, porque sí, ten sentido. Sí, porque o seu etapa... Sí, sí. Pero é unha teoría biolóxica, Sí, feita claro, por biólogos, claro. non Sí, é sí. unha teoría No, era un feita por podcast xente serio, random. Era serio. Vale, era serio, sí. Podríamos decir máis Sí, anécdotas, pero realmente podemos falar de que noticias está pasando no mundo do reino animal. A Non ver. sei se en Pelo Pico Pata dixeron algo esta semana. Sí, traía ¿En algo serio? preparado de pelo pico ¿En pata. serio? Sí. Díxeno de broma. Oh, que forte. Pero que pasa é que non busquei no que ven sendo o pelo pico pata actual, porque en verdad non sei se sigue vendendo. A mí non me Non soa. teño nin idea. Existe, Eu creo que claro, non. igual nin Pode existe. ser que ao mellor digital, sí. Pero atopei como 3, como se chama, portadas, non? 3 portadas de pelo Titulares. pico pata que podrían perfectamente estar vinculadas cos mequemeques. Por exemplo, como convivir co gato do teu amigo e non morrer no intento. Por exemplo, ou o can destructor nace ou faise. E a siguiente, que esta creo que é das que máis me gusta. Cachorro, gamberro ou hiperactivo. Eso é título de vídeo tutorial de YouTube. Encántame. O sea, es que bendito pelo pico pata, Que bonito. Eu creo que xa non existe. Pasou a Eu mellor creo vida. que non, pero bueno, sempre tedes a opción de buscar nos vosos caixós da infancia que seguro que atopades algún. Alguna revista. Ou Habrá- un moi interesante Pero tamén habrá- estaba ben. Terá que haber unha revista referencia de animais a día de hoxe en algún Ou moi lado. interesante. Ou Sí, ou está moi ben. un subapartado. O National Geographic. Claro, un apartado secundario de National Geographic. Ti claro. tes algunha noticia así de Do mundo última animal, hora? do mundo animal, de última hora é creo que de fai pouco. Ah. É unha destas ocurrencias extravagantes de Jeff Bezos. Ah, que, que medo. Que invertiu, creo que 9 millóns de dólares para invertirnos en investigación para intentar acabar en mitigar de alguna forma os peidos das vacas, porque xa sabedes Tremendo metano, Sí, xa sabedes que esta forma, non sei que porcentaxe ten da contaminación global, pero é un porcentaxe nada discriminable, Sí, sí. Entonces invertiu unha cantidade bastante inxente de cartos para a investigación para acabar cos peidos das Non vacas. deixedes de Como comer van carne. Vos pagadelle a Jeff Bezos para que elimine o metano. Claro. Bueno, claro. É que me parece canto menos un titular bastante turbio. Claro, Sí. el non Jeff Bezos acaba Non cos haberá peidos. onde invertir para intentar que la cosa del cambio climático vaya a menos, que invertimos en facer como os peidos das vacas. É que esa única forma, se me ocurre, é modificando xenéticamente o animal, non? Facendo Claro. algún tipo de pirueta aí. Ou poñéndolle globos no cu. No. Tú, ou ter alguén contratado con un spray antimetano para que cada vez que faga a vaca. Sí, detrás da vaca.
Joder, pero hai moitas vacas no mundo. Non hai máis que... Non, era en Galicia. Nós en Arzúa Habíamos- temos 4 por habitante. Claro, había sitios, non? Non íbamos dar Hai feitos. unha conta en Twitter, agora xe, feita por un arzubán, teño que decir, O dixemos varias veces. que conta cantas vacas hai en cada concello respecto a humanos. Fan, Podedenos fan, seguir. fan. E en Creo que se chama en así. Arzúa superan, non? En Arzúa temos unha cantidad bastante importante de vacas. Como a- En como a- mayoritariamente Xa en todos os tivemos concellos. máis de que temos, Claro, como a teoría esta de que non sei, que hai un montón de creo que hai 10 canguros por cada uruguayo. Uruguayo, que nun Non sei o número. perden os Guau. uruguayos. Sí, os invaden, perden. Non sei cantos son exactamente, pero vamos que... A túa noticia. É esa, de 10 bezos. Ah, pero de que de desenvolve, porque... Non hai máis que desenvolver. non Están Viu o investigando. tutorial e non Non, mirou. é unha noticia dun multimillonario extravagante que quere invertir cartos para acabar cos peidos das vacas, tío. Extra. Eu Que teño crees unha que que non sei. desenvolva máis aí? Bueno, está Eu ben. teño unha que non sei moi ben quen é o animal. Coméntola. Apareceu un tipo borracho que roubou un gato e ao día siguiente puxo un anuncio en internet para topar o dono del. Pero entón non o roubo, arrepentiuse ou que? E claro, é dicir, non entendo ben se é meque ou non. É dicir, Que E troleou aí. roubou o gato e ao día siguiente arrepinteuse, roubou no pensando que o estaba rescatando e douse conta de que despois tiña dono. 100% meque. Sí, non? Bueno, Sempre. o igual roubou, no pasou 24 horas con él e non lle molou a Fixo- convivencia. Fixo mal e despois dixo, nah, vamos facer o ben. Veña. Que é un pouco nós. En Sí, plan, buah, drogas, drogarse, non sei que. Bueno, non vos droguedes porque é moi malo. Non sabedes, isto acabame de recordar, teño 20 segundos para un chiste, moi Veña, malo, rápido. por certo. 20 segundos. O tipo este que atopou unha carteira no chan, no? E, bueno, con todo dentro da carteira, e chamou a radio, no? E dixo, mira, que teño aquí unha carteira a nombre de José Luis Formoso, con DNI tal. Era da Costa, Sí, con DNI tal, Pascual. E dixo o tipo de radio, bueno, ostras, pois moitas gracias por chamar, que ben non sabe Dios con unha carteira sempre se bota en falta e tal. Dixo, no, eu veño aquí para dedicarlle unha canción. Chamei para dedicarlle unha canción, cos 100 euros estaban caralludos. Pois igual, o tipo do gato en esas vibes, sabes? En plan, roubo o gato e despois... Contanos. Silencio. Ui, que silencio tan dramático acabas de facer. Joder, acabas de romper o ritmo narrativo do No, programa. para nada, porque Vale, é un silencio reflexivo, porque estamos falando de movidas que bueno, fixemos agora, por exemplo, cos humanos, ou non, que Jeff Bezos quere controlar as vacas, o señor ese que quere devolverlo ao dono. Pero unha das preguntas que tamén poden xurdir é que animal faría mellor de humano? O traballo, non? Que animal? A vida. A vida en xeral. A vida en Ah. xeral. Que animal colocaríades vos nunha posición de humano e desenvolvería as actividades que fai un humano perfectamente a pesar de ser un animal? Un elefante bombero. Claro. Por favor, desenvolves aí. Claro. Pero non hai, está Non hai, ben. non vai. non Xa hai- ten a manguera incorporada. Había uns dibuxos que eran así, era turú, e tú estaba auga. Claro. Ou unha jirafa bombero tamén. Pero- Porque non necesita sí. escaleira. Sí. Xa chega colle o gato. Ou a persona baixa a modo tobogán polo pescozo, sabes? Tamén, Claro. efectivamente. Correcto. Unha boa serie para TVG destas Sí. de infantil. Ou unha cigüeña pode facer de Uber. No, de Uber no, minto, de Just Eat. Claro, colle as cousas e levaches a casa, Ben. por exemplo. Sí. Ti? Ah, bueno, eu vai a decir unha anécdota pequeniña de 20 segundos. Ah, 20 Me regalas segundos. 20 segundos. Estamos hoxe de 20 segundos e 20 segundos. Nos, eu cuns compañeros no ciclo mandanos facer diseñar un proxecto de animación para unha serie, non facelo, diseñalo simplemente e lle chamamos Lifewar Arroaces. E era un proxecto de animación dunha serie de pequenos episodios curtos duns arroaces, o sea, duns delfines, ¿no? Destos que vagan polas costas galegas, polas rías baixas e por ali, que se dedican a salvar, sabes, gardacostas. Iba deso. E estaba chula, unha comedia así pa nenos. Vale, eu teño a que non, Veña, sabes, Punto. sabes a quenes lles daría o papel de arquitectos da nosa sociedade? A ver. Quen crees que poden ser? Arquitectos. Aos castores. Oh, Ah. tocoume aí un tema, Sí. tocoume aí un tema. Toquei- Non che gustan os castores. Sí. Encantan os Ah, castores. vale, Home, iba a dicir. é o seu show con máis horas en Steam, o dos castores. Eu ese de pensaba cando era construcción de nena cidades. Verdad. que o castor era o macho da nutria. Como que me daban Porque as se mesmas parecen. vibes, Sí, sabes? sí, ten sentido. É Claro. unha equivocación lóxica, ¿no? Pero que che pasa cos castores? Que hai un videoxogo De construir, ¿no? Cidades, que eres un precisamente. castor Ai, encántame. e tes que construir unha cidade de castores. Fan.
É chulísimo. Claro. Recomendo Blue. Ademais, Timberborn. Sí, Timberborn. Ademais, vendo como fan con tanto mimo as presas, van colocando os trociños de madeira. Eu creo que serían arquitectos perfectos. Eu daríalles que construíran a miña casa do futuro. Sí, sí. Eu traía outro exemplo que ao mellor tamén dices, sí, casa ben. As formigas. As formigas viven xa en sociedade. Están super ben organizadas. Cada unha ten a súa función. Divírtense tamén entre elas, sabes? Descansan, teñen turnos laborais, son super disciplinadas. É dicir, cando teñen que facer o traballo, fano. Sí. En equipo, super ben. En equipo. Sí, porque hai pena de morte Con todas as consecuencias. Se veñen as termitas, pois dan a vida por facer o seu traballo. Se hai un loita entre raíñas, pois tamén se dividen en bandos e fan as súas propias guerras, Sí. Tal. Canto ano fixo Anz, a peli esta. Sí. Oh. No, pero é certo que cando nacen dúas raíñas, bueno, a raíña bella máis a raíña nova, pois moitas veces os formigueiros quedan baleiros porque se largan ca raíña nova, por Xa exemplo, ves. ca princesa. E dame que pensar porque só lle faltan ter dúas pernas e dous brazos e non nos diferenciamos casi nada dunha formiga. Damos a vida polo noso traballo, Pero sería unha estamos sociedade ben organizados en sociedade Pero ti de quen estás falando? e moitas Dos veces políticos. e moitas veces non miramos máis alá do noso formigueiro. E o que pasa aí fora danos un pouco igual. Pero dis como si fora ser humano normal. Sí, que ao mellor non somos formigas. Magel, un ser humano magel. Un ser humano, sí, sin poderes. Sin poderes, en plan, é no. que dime cal é un ser humano que non é magel. Jeff Bezos. Jeff Bezos, Jeff Bezos é un ser máxico que ten... Elon Musk Elon Musk, iba a tamén. dicir Elon Musk. Sí, eses non son Trump, magels, sí. por exemplo. Son Sí. seres celestiales. Sí. A Eso mí, como se di, a era feudal tecnolóxica lle chamaban agora recentemente. tío, eu das formigas sempre o sea, a sociedade das formigas sempre, eu sempre se había que comparalas con algo, eu a compararía con un imperio no que non hai liberdades nin, o sea, a día de hoxe, Esa era a miña comparativa. claro, o sea, nazis, ¿no? No, Non pero, se fai. pero é un pouco unha comparativa. Hormigas que nazis, Nos moitas unha- veces estamos obcecados en moitos propósitos da vida que cando te paras a reflexionar, que estás facendo ca vida? É verdad. Pode ser unha boa peli, Formigas nazis. Formigas nazis. Sí. Apúntate aí. Vas a escribila. Pois sí, queda xa nada de tempo para que Nada. remate o programa. E eu, antes de rematar o programa, quería poñer a proba aos Meque Meque. Me cago. Con un super xogo. Puiden ter feito unha intro para o xogo este. Pero... En plan, animais malos, Mais animais chungos. Nah, pouco a pouco. O camiño do profesionalismo é largo e sinuoso, non pasa nada. Sí, e aínda queda moito para que todo estea super ben fiado. O caso é que quería poñer a proba aos Meque Meque. Miguel é un tramposo, por eso mira sempre pa papel onde teño respostas. E quería poñervos iso, facervos preguntas sobre animais para medir os vosos coñecementos biolóxicos. Tedesme que dicir quen comeza e a persoa que comeza escolle a opción A ou a opción B. Eu vou a por todas. Empezas ti? Sí, sí. Non lle pido nin permiso a Miguel. No. Opción A ou opción B. Opción A. Empezamos co test mundo animal mentras come lambonadas. Estou preparada. Pregunta número 1. Que animal ten a lingua máis longa en relación co tamaño do seu corpo? A. Camaleón. Xa cho digo tal cual. Dime, dime. B. Xirafa. C. Colibrí. Tempo. Colibrí. Estás segura? Non sei se ten lengua. Estás colibrí. asegurada? Iba a dicilo, o hormiguero. Non, non. Quiteino. Quitáchelo, o sea que non era. No, claro. Vai. Era unha das miñas opcións. Ti Bueno, dis o colibrí. camaleón, ollo, cuidado, Veña, o colibrí. Veña, colibrí. Marcamos... No, No. porque ten trompa. Non hai que justificar a resposta, Ten non? trompa. por eso- Escoítame, a jirafa lengua vai desde lá abaixo desde aquí arriba. Dende o intestino, sabes, a ten anclada aquí. Vale. No, espera, no espera. intestino. Comer a jirafa é unha trampa, Aposto pola jirafa. Marcamos o C. Estás segura de que é colibrí? No. Cal queres marcar? A. O A, camaleón. A jirafa. B. Marcamos xirafa. E a resposta correcta é A.
camaleón. Me cago en Toma. o A primeiro súa que lingua dixen, pode ser a Vamos. máis longa Joder. en comparación co seu corpo e a utiliza evidentemente para atrapar insectos. Claro. Vale, pregunta número 2. Sí. Cal destes animais é capaz de cambiar o seu sexo ao longo da súa vida? A. Delfín. B. Tartaruga. C. O peixe payaso. Tempo. O caracol. Non hai caracol, non? Eh, Ai. Remata cal o era a tempo. segunda? Tartaruga. Ah, Delfín. Marcamos delfín. merda. Ou golfiño, mellor dito. Non é correcta. Joder, estamos É finos, o C, o peixe payaso. Pois mira que pensei que o puxeras porque eres un payaso, ti. resulta que era ataque re- máis gratuito. Toma. Os peixes payaso nacen machos, pero poden cambiar a femias se a femia dominante morre. Pensade en Bum, Buscando que a Nemo. práctico. Que cracks. Que práctico. Buscando a Nemo, que moitas veces se fai ilusión de que realmente o pai de Nemo actúa para nai. Claro. Vale, pregunta número 3. Última. No, son 5. Cinco. Oi, hai que Cuidado, darlle que de rápido. momento, 0-0, ¿eh? Claro, como marches Me un cago 0 en de 5. Lola, tío. Peor de todo é que Miguel mirou as Vale. respuestas. Non mirei nada, non mirei. É para poñer nervioso a Carlos. Venga, Pregunta número 3. Cal é o único mamífero capaz de voar activamente? Activamente, que significa? Pois que non perde o Que lle control. apetece Claro. voar. Que se ascende. Distancias largas. A. Distancias. Morcego. B. Esquila voadora. E Que é a C. esquila voadora? Colibrí. Colibrí. Tempo. O colibrí? Colibrí non é, non. Pero a ver, é que non Non entendo que é eso axude. de... Que é eso de voar activamente? Activamente porque queren os tres. Digo eu. Máis tempo. B. B. Esquila voladora. Non sei quen é, pero que eu me ven. Ten un nombre bonito. Ai. Marcamos o B. E é incorrecto. Pero vamos a ver. É o morcego. Tamén A. Morcego é o único Veo a mamífero. respuesta. Que non as mirei. Veo a É respuesta. o único mamífero capaz de voar activamente grazas ás súas as. Pero Que hai pero activamente dan voado todos. activamente, claro. Pero que os demais non non voan son pasivamente. non A son min no, está a- feito para que a Lidia gallina, a gallina perda. non voa o outro- activamente, por o sea, exemplo. que a clave estaba en mamíferos. Claro. O so que Sabedes que o murciélago é a única palabra no español que ten as 5 vocales? Como cambiou no español porque no galego. Está Estou me dando no un galego é está morcego. intentando poñer datos para non quedar Murciélago. mal. Quere traer datos para Porque que... son unha chica interesante e lista. Sí, levas 0 de 3. Este test non me define. Pregunta número 4. A ver. En que país se atopa o animal coñecido como o dragón barbudo, un reptil que parece saído dun conto de fantasía? A. Australia. B. Sudáfrica. C. Brasil. Tempo. Brasil. Xa marca. Marcas Brasil? No, es que xa me metichelo Brasil. Quere ir a Veña. fallar, quere ir a fallar. Busca Marcamos Brasil. 3, Australia 2, seguro. 1. Ves? Incorrecto. É Australia. Australia. Pero mira, rectifiquei no último momento. Dame por boa, dame por boa. Veña, douche unha pulserita. 0 de 4. O dragón barbudo é originario de Australia e é coñecido polo seu aspecto extraño e as súas costumes. Xa estou disfrutando da victoria. Última pregunta. Estás a tempo de redimirte. E se Miguel falla todas, pois gañarías. Pregunta número 5. Que animal ten o corazón máis grande en relación co seu tamaño corporal? O pulpo ten 3. A. Non é. Datos. A. Balea azul. B. Elefante. C. Colibrí. Veña tempo aí. Este sí, Esta o es- colibrí. Este sí. Teño aquí tatuado Estamos- un, vístelo algunha Ah, vez. no. Epa. Ah, que fuerte, no sabía. Vale. Marcamos C. Colibrí. Veña, Sí. un de 5. 3, 2, 1 e a resposta é incorrecta. Madre mía. É a balea. A balea azul. Joder, O sempre corazón son as da balea segundas, azul me cago en- pode pesar Ni hasta ni tatuarlo. máis salvou. de 600 0 de 5. pode pesar hasta máis de 600 kilos. É o máis grande Moi que bueno. un coche. Joder. Mira, que che Moi fago unha ben. pregunta a ti non ten puta A idea. ver, bella. Quen salta máis en relación ao seu corpo? O canguro, o piollo, o coello ou o ser humano? O piollo. Sí. No. Como que no? No. A resposta é... O que? O piollo. Espera, Martín. 2, Ahora. 1. Que xa está. Incorrecta.
O canguro. Non é verdade. Pode saltar entre 3 e 8 metros. No, respeta o seu piollo, corpo. atención o que che vou a decir porque vas quedar patidifuso. O piollo salta moito. O piollo non salta. Non salta. Nin brinca, nin voa. E que fai? Moverse. Isto cando dis, viña un piollo saltar na cabeza. Mentira. Desplázase, pero non salta. Claro, é a súa forma natural Boom. de desplazarse. Nunca te acostarás sin saber unha cosa máis. Que indica isto? Que Lidia ten 2 correctas. Porque esta acaba de contar como unha boa. Bueno, 0 de 5, estou disfrutando Bueno, da victoria. espera. Estou disfrutando dos manxares. Vamos a empezar con Miguel. Eu Vamos fago xa rápido. perfecto. Miguel veu as respuestas. Que non mirei No, as no, no. respostas, é imposible. Vale, comezamos con Miguel. Van a ser moito máis fáciles por encima. Este test animal. Pregunta número 1. Cal destos animais non ten estómago? A. Medusa. B. Estrela de mar. C. Peixe... O peixe este... O que anda polo chan. O rap este. O rape, no, ese ten estómago. Tempo. A ver, bastante Estrela de fácil, mar. eh? Estrela de mar. En- Estrela de mar, estrela de mar. Marcamos B. Estrela de mar. Marca. Pois marcamos B. E a resposta é... incorrecta. Que a medusa. A. Medusa. Joder. As medusas non teñen estómago, senón unha cavidade gastrovascular que cumpre a mesma función. Vale, pero... Mira como se regocian por Eu vou ir dicindo Cero de copino por cinco. aquí en secreto pa vos. Quere... Vale, quere pregunta... que fa un 0 de 5. Pregunta número 2. Que animal ten a menor tasa metabólica de todos os mamíferos? A. Koala. B. Oso preguiceiro. C. O oso polar. Tempo. Menor tasa metabólica. Pois veña, oso polar, ¿no? Porque regula ben a temperatura. E vive no... non Marcamos C. Sei. Sí, marca. Marcamos C. E a resposta é... incorrecta. Madre mía. Pero estas preguntas, tío... É para deixar O oso preguiceiro. Estes osos teñen unha tasa metabólica extremadamente baixa e móvense moi lentamente debido a isto. Jolines. Moi ben, veña, dale, Pues, pero sí. estaba moi ben pensado o Sí, oso polar, sí, sí. eh? É que son- Eu pensei que ibas a caer aí, Joder, bueno, algún de vos, non? Porque... Vamos empate, Miguel. Esta para Vamos para empate. nós que somos persoas entre comillas normais, que non teñemos deste tipo de estudios, nos estás jodendo, eh? Pregunta número 3. Vale. Cal é o animal que pode producir o seu propio anticonxelante, entre aspas, natural, para poder sobrevivir en temperaturas baixo cero? A. A rá polar. B. O peixe de xeo. C. Un oso branco. Tempo. Joder, es que son complicadas. Esta era máis complicada, Sí, é verdad. Non sei, Que a marcas? rapolar, veña. Marcamos A. Sí, marcamos. E a resposta é Incorrecta. incorrecta. Parece que está feito Era a que era a. O sea, B. Que, A porque segunda. estalo mirando. Que non tes aí dibujado nada? Teño aquí clarísimamente. É o peixe xeo. Es que O peixe xeo que vive nas augas frías do océano Antártico produce proteínas anticonxelantes para evitar que o seu sangue se conxele. moi ben. Pregunta número 4. Boa mecánica de fluidos ten ese bicho. Vaya, Miguel. Cal destos animais non pode nadar? Ainda podo superarte, que Ah. con acertar unha. O gorila. B. O elefante. C. A xirafa. Non pode Tempo. nadar, non pode nadar. Non pode nadar. A ver, o elefante eu sí que vin imaxes de elefantes nadando. Andando pola auga ou nadando? Que marcas? A gorila, veña. A. Gorila. Sí, que se afunda, no, que se E a afogue. resposta é incorrecta. Conste que eu dixen era que era a terceira, eh? C. Xirafa. Ves? Aínda que os elefantes e os gorilas poden nadar, as xirafas non son boas nadadoras debido a que o seu corpo alto O elefante é sí pode nadar, ¿no? Porque Mi. Bueno, por buscar algo de luz na escuridade, sabes? No medio deste desastre. Está a unha pregunta de empatar con Lidia a 0 respostas. Vamos. Que cero, ni que cero. Sí, sí, Que cero, ni que cero. 0 de 5. Un. Eu acertei Unha unha que e te dúas de inventaches comodín. ti. Unha que usou- Despois que che pregunte Miguel algo, a ver se o sabes. Se vale. acerta, Vale, vale. Bueno, veña. Vale, derradeira pregunta para Mike Wazowski. Pregunta número 5. Que insecto é capaz de voar cara atrás? A. A mosca. B. Unha abella. C. Unha libélula. Ou, como se di en galego, cabaliño do demo. Para Tempo. atrás. Marca. A, B ou C. Cabaliño do demo. Marcamos C. Sí. E a túa resposta é...
Correcta. Sí! Os cabaliños de Demo teñen a capacidade de voar en calquera Isto é suspenso dirección. igual, pero vou celebrar este suspenso. Por que por encima de... Bueno, Parabéns. estamos empates. Sí, queresme facer unha pregunta para desempatar? Vale, tes que fallala, non? Sí. Vale. Teño unha... Cal dos seguintes animais é o único que come sen ter fame? A. Can. B. Gato. C. Iso non Porco é. espín. Iso non é. Penso demasiado. Diría que é o gato. E a resposta é... Incorrecta, o can é o que se botas de comer o can come todo o que queras, Pois o meu cano non come, teño que levarlo ao veterinario. Non ves que o gato sempre din o gato deixalle a comida e vaiche comendo durante o día segundo Come que ele moito. comer? Pois teño misturado, eu na casa teño un can gato e unha gata can. Porque pode ser que... Gato can, claro. gato can. Pois, Gato parabéns, can. como outro día máis, Hai premio. pasámonos do tempo. Hai premio. outra vez. Joder, e a mí non me dá tempo a contar o do pulpo, Como pois vai para haber, outro día. como vai haber tempo se premio, digo, como vai haber premio se fallaste todo? No, eu menos no. Lidia Veiga que acertou dos piollos, que era un Comento, dato moi... digo. No, pero Isto é como un que dato todo? moi importante para a humanidade. Eu das... Sí, é o sea, verdade. Eu teño un 20%, Un sobre- un 2, un 20% do examen. Teño un 2 e era un 0. No, que cero, ni que cero. Tes un 0. Foi unha e logo ganei outra de comodín. Dúas. Sí, vamos aquí a inventar. Bueno, moi me queme. Sí, moi, me gusta, me gusta Que se vexe que non somos nada competitivas. Gústame traer os xogos. He de traer máis xogos porque realmente gústame poñer a prova os mequemeques. By the way, creo que é tedes que ir divertido. a Ourense, que acaba de abrir unha exposición na fundación das fotos máis graciosas Do Reino Animal. Sí, hasta o 11 de maio. Molaría que foran as fotos máis graciosas tiradas por animais dentro do mundo. Imaginas? Molaría moitísimo. Xa ves. Uns gatos aí facéndose un selfie. Pois con gatos e cans deixamos vos xa esta semaniña. Esperamos que o pasarades igual de ben como a nós. Esperamos que teñades máis coñecementos, pois se topades aí cun bicho raro no monte e saber que facer. Nada, agradecer aos mequemeques que me acompañaran outro día máis, a Miguel, Lidia e a Martín detrás dos botóns, e a todas e a todos vos por estar connosco outro programiña máis. Así que nada, sede moi, moi felices. Abur, Chao, chao, fieras. chao, chao.